Tiña estado vostede algunha outra vez no oeste? Non sabía que isto fose o oeste. Bueno, é o noroeste. Sirvolle algo de beber. O de sempre. Pero se é a primeira vez que ven aquí. Tiña escoitado que nesta cidade ninguén é forasteiro. E dígame unha cousa. Ten algo por aquí que se poida comer? Tortilla, peixe, carne, pementos de padrón, empanada, polvo e marisco. Os 7 magníficos. Podo facerlle outra pregunta? Aquí as preguntas normalmente facémolas nós. Pero dispare. Escoitara que os coruñeses adoitan ser xente hospitalaria. No noroeste dicimos... depende. Xa vin a Torre de Hércules. Tamén vin a Praza de María Pita, o Castelo de San Antón, a Praia de Riazor, a Praia de Orzán, o Aquarium, o Cascovello, as Galerías da Mariña, o Miradoiro de San Pedro, a Rosa dos Ventos, o Coliseum, o Estadio... Iso é todo o que pode ofrecerme esta cidade. Pois aínda lle queda por ver o máis importante. Benvido á Coruña. Entón, cantos días vai quedar por aquí, amigo? Depende.